Eu vin de Bilbao pa aquí pa respirar ben. Cheguei aquí, estaban as minas abertas. Puxen a morte. A morte. Porque ainda era peor que Bilbao. E anda que en Bilbao había contaminación. Pouco tardaron as minas en cerrar. Pero cando iban a cerrar, chegaron uns chavales aquí á aldea e dixeron: "Ui, o río de Brandelos, as troitas todas mortas, todas que a tripa que pa arriba." Non quixemos creer, pero fomos. Fomos unha pandilla de aquí. Que pasaba? Que era verdad. Así de troitas, pero grandes. Non había salmos, como dixo un veciño. Nunca houve salmos aí. Pero troitas, sí, moitas. E temos comido moitas troitas. Porque meus irmãos iban a pescar. Meu pai tamén iba a pescar. Pero estaban todas que a tripa para arriba. Blancas. Mortas. Pero eso para donde iba? Eso iba por río da Ulla. Do río da Ulla iba para río da Arousa. Engañáronos. Déronola con queixo. Porque morreron os berberechos todos, porque son, din que son os máis delicados. E despois morreron as almejas. Tiveron que sembrar todo de novo. Que nos dixeron? Que fora da auga dulce. Carambas, non chovera. A ver, como me poden decir eso? Non somos tontos. Non chovera. Fora da auga que soltaran as balsas das minas. Esta casa donde vivo era de meus pais. Abriran o penal ese de baixo, os barrenos, abriran o penal de arriba a baixo, caía. Tivemos que desfacer. Do piso para arriba, desfacer todo. Porque senón quedábamos debaixo dos escombros. E despois eu empecé a respirar. Cando cerraron as minas, empecé a respirar xa mellor. Pero agora que veñan estes cabrós, é que as que irán volver a abrir outra vez, la madre que los parió, eles para onde van aquí non quedan. Os que quedamos somos os tontos, non? Eu por aí non paso. Eu por aí sí que non paso, porque aquí quedan. Eu sei no que vou morrer, porque teño 75 anos que os vou cumplir agora. Pero quedan os meus fillos, quedan os meus xenros, queda a miña nora e quedan os meus netos. Pa onde van? Tamén teñen que largarse. Eso fixeron yo os romanos aos xudíos. Botáronos polo mundo adiante. A nós tamén, pa onde nos queren botar? Pa o inferno, non? Que nos dan? Fannos un pueblo aparte. Donde? Porque se contaminan medio Galicia, pa onde nos botan a nós? Quen come ese pescado? Quen come ese marisco? Eu non o comerei. Os de Santiago están moi tranquilos. Que pensan? Que a eles non nos vai afectar? Afecta o seu polvo daqui, cando ven o aire de arriba, pasa de Santiago. Porque eso dixo non o que non sabía. Un ingeniero non lo dixo. Que pasaba o polvo que pasaba de Santiago. O sea, que os de Santiago afectos tamén. Están moi tranquilos. Pois que non estén tanto. E aquí, tantas ganaderías como hai, que lle van a facer? Fixeron establos enormes. Que lle van a facer a eses establos? Porque se contaminan as terras, contaminan a erva, contaminan o millo, contaminan todo o que sembran. Quen o come? Eu non. Eu non comerei nin o leite. Porque se está contaminado, a mí me parece que xa temos cánceres de abondo. Pero se abren as minas, vai non saber o lentos. Eu non sei en que pensan. Este alcalde ven polas portas. Manda a pedir os votos. Hombre, eu penso que un poquinho de vergonza fai falta. Eu xa non digo educación, pero polo menos vergonza. Educación non que non a teñan. Pero vergonza sí. Hai que ter unha pouquinha vergonza para lle facer ao pobo eso. E o presidente da Xunta dixo en Madrid: non, yo aquí no del gobierno nada, yo me debo a los gallegos. Os gallegos como? Pa jodernos.
porque se deixa abrir as minas, eso é para jodernos, porque pa ser a ver a axudar a Galicia, eso non axuda a Galicia, Eu non sei el como pensa, eu non sei a quen beneficia isto. Alguén ten que beneficiar, a min non, e aos meus veciños tampouco. E di, o alcalde de aquí, son catro vellos, somos catro vellos que queremos vivir. Eu xa sei que teño moito xenio, e reconozo, pero tamén que te jodan desa maneira tampouco, Porque non me joden a min sola, jodan os meus fillos, os meus xenros, a miña nora e os meus netos. E como os meus, os dos máis, amolaron as leiras todas de meus abuelos, en loxo taparonas todas. Eu non sei o que lle deron a meus primos por elas, non o sei. A casa taparona toda, taparon o castro da copa. A ver, o que pasa é que queren destruir Galicia enteira. Eso é o que queren facer, destruir Galicia enteira,